A Fonsagrada ten moitos lugares onde poder gozar de bo produto e mans expertas que os saiban cociñar. Durante esta semana, o segundo concurso de tapas escollerase a de mellor sabor e a de mellor presentación. No mesón, catro ventos xa son expertos nisto. Na pasada edición, acadaron o terceiro posto. Pois este ano presentamos un saquiño de pasta brick relleno de langostinos, puerro e, e acompañado dunha salsa de cogumelos. A tapa, Diana, é fácil de facer. Os ingredientes, salsa de cogomelos, porro salteado en manteiga, langostinos e todo mesturado con queixo suave. A mestura, introduces en masa bric e pasa polo forno uns cinco minutos. O resultado, unha tapa suave e chea de sabor. Mm, que rico! Na pulpeiría Caldeira, un dos clásicos da Fonsagrada, inspiráronse para crear a súa tapa noutra das figuras que definen esta zona da montaña de Lugo. Eu pensei nos peregrinos, xa que por aquí pasa o camiño primitivo, eu chamalle camiño primitivo, e pensei facer algo con vieira, algo da terra. O Xamón que é daqui e nada, xogar un poquinho ca patata tamén é daqui e os ovos que tamén son caseiros. E con estes ingredientes non pode sair nada malo. Neste caso, un salteado de vieira e gulas en cama de pataca con ovo fritido e xamón da fonsagrada para chupar os dedos. O ano pasado saliron, eran seis días, eu servín mil tapas, o sea que mil que contara. Nos establecementos que participan teñen a disposición dos clientes tarxetas nas que se van colocando os selos dos locais onde se consumen as diferentes tapas. É necesario acadar un mínimo de 10 selos para poder ter dereito a voto. Os clientes escollerán a tapa de mellor sabor e a de mellor presentación. Ademais, os usuarios acadan os daza nove selos entrarán nun sorteo para gañar unha fin de semana nunha casa rural. A unhos 190 grados, 5 minutos.